Bueno, boas noites a todos. Bueno, vamos facer entrega dos premios do primer circuito Corre a Estrada Corre. En primeiro lugar, bueno, agradecer a presencia do alcalde da Estrada, don José López Campos, e de Quique Castiñeiras, que é o que ten a tienda aquí na Estrada Aurora Sport, que, bueno, é onde se van poder canjear os importes dos cheques que vos vamos entregar. Bueno, vamos a empezar primeiro ca clasificación xeral familiar. No terceiro posto quedou a familia Fernández Couto Álvarez, que levará un trofeo máis un vale de 130 euros. Enhorabuena, hola. Enhorabuena. Hola chicos, ¿qué tal? Venga, ¿quién recoge el trofeo y quién recoge el cheque? Venga, Claudia, dátela. ¿Estamos? Muy bien, muchas gracias. Enhorabuena. En segundo lugar, familia Rosén de Sá. Oye, cheque de tamaño, Non hai queixa, o carta, pero non moito, checho que non la pasta. Oye, como que vas a ver para os cartas? Unhas zapatillas. Muy bien, pues venga. Ahora bien, En primeiro lugar, familia Paz Carracero, que leva o trofeo máis 250 euros. Que suba la braga, que suba la braga. Que suba. Venga. Estás. Hola. Venga, a ver, ¿quién coge el cheque? Oye, todos queréis el cheque y nadie quiere el trofeo, ¿o qué? ¿Quién coge el trofeo? Venga, ponos aquí conmigo, aquí delante. Agora facemos entrega da xeral femenina. En segundo lugar, Cristina González Breo, que non pode estar, e en primeiro lugar, Isabel Sáez Batallán, que leva trofeo máis 160 euros. ¿Qué tal, Isabel? Enhorabuena. Gracias. Muy bien. ¿Ves? El cheque. Gracias. Muy bien. Ahora empezamos ca xeral masculina. En quinto lugar, Cristóbal Dios Ríos, trofeo máis 50 euros. De material deportivo. Te digo, cheque. Venga. En cuarto lugar, José Manuel Iglesias Torres, que leva trofeo máis 70 euros en material deportivo. Enhorabuena, gracias por venir. E agora vou ler os nombres dos tres primeiros que non poden asistir, que serían Francisco Javier Iglesias de la Iglesia, que levaría trofeo máis 100 euros, Manuel Vieites Carballo, que levaría trofeo máis 140 euros, e Daniel Bargeli Araujo, que quedou primeiro, que levaría trofeo máis 180 euros. Bueno, nada, para rematar, pois agradecer a todos a vosa presencia, e no tema do material deportivo, pois, bueno, está aquí Quique, que é o da tienda, calquer cousiña que necesitedes, pois xa falades con él, e para cambiar o cheque polo material deportivo, pois... Supoño que se queredes primeiro cambiar por un cheque un pouco máis pequeno e despois pasar entrando vos apetece. Claro,